Bueno, en primer lugar, desde Unións Agrarias queremos agradecer á Diputación a organización por terceiro ano consecutivo destas xornadas sobre o vacún de carne na provincia de Lugo, que veñen nun momento especialmente importante porque está a debate, primeiro, o manter un sector estratégico na provincia, non só como produtores de carne de calidad, senón o papel na xestión do territorio na prevención de incendios que xoga a ganadería extensiva de carne. En segundo lugar, porque ven nun momento de moitas incertidumbres, un incremento de forma sustancial dos costes derivados da sanidade animal e do cambio climático, que a día de hoxe están asumindo case en exclusiva os gandeiros, e que é necesario que estes costes, tal como planteou a Comisión e o Parlamento Europeo, se utilicen fondos europeos para indemnizar as pérdidas que están tendo as explotacións. En segundo lugar, porque creemos que a aplicación da lei de cadena ten que garantir uns beneficios á actividade gandeira, e todos somos conscientes que neste momento, pese a unha recuperación de precios, esa estabilidade non existe, e sobre todo porque temos nubarrós moi importantes nos próximos meses ca posible firma do Tratado de Mercosur, que colocaría nunha situación de competencia desleal con uns precios extraordinariamente baixos, toneladas de carne a 2 euros procedentes de Brasil e de Argentina. Por lo tanto, no debate de hoxe temos que plantear como axudamos ao sector produtor de carne para que poda producir a precios competitivos que lle sea posible comprar ao consumidor, e para eso é necesario que non se lle trasladen todos os costes ás ganaderías, porque senón os tendríamos que repercutir en precio. En segundo lugar, que temos que demandar que ese dimensionamento das explotacións ten que vir con unha utilización dos planes de mellora, diferenciando as explotacións de leite das de carne, porque senón nos encontraremos como neste momento no ano 2024, que casi todos os expedientes de explotacións de carne van quedar fora porque apenas se vai a aprobar un 10% das solicitudes presentadas. E en terceiro lugar, porque é necesario que no cumprimento dese precio de estabilidade para as explotacións haxa en marcha un observatorio que garantice uns costes de produción e, polo tanto, uns contratos que sean rentables para os produtores. De todas estas cousas que vamos a falar hoxe ao longo das mesas que están organizadas nas xornadas, estamos convencidos que saldrán conclusións importantes para trasladarlle ás distintas administracións e para dar unha certa estabilidade e optimismo ao sector de vacún de carne.